Ola, somos Histéricas Históricas, un videopodcast en galego sobre feminismo. En Histéricas Históricas falamos de moitas temáticas: teatro, música, periodismo, literatura, todas elas desde unha perspectiva feminista e galega. Ao comezo de cada tempada, entre Pris, Amara e Franco, adoitamos facer unha choiva de ideas para decidir os temas e as convidadas que nos gustaría traer ao programa. Gústanos pechar o programa con algo de música. Marti, ademais de ser o noso director de son, encárgase xunto con Franco de contactar a artistas para que veñan presentar o seu proxecto musical. Pris elabora un monólogo cos principais puntos da actualidade feminista e Amara prepara unha sección na que vincula o tema do que falamos ese día cunha recomendación literaria e cultural. Lu aporta o humor a Histéricas, así que adoita preparar un monólogo moi elaborado co que sempre nos sorprende. Gravamos en directo con público. Gústanos sentirnos preto da xente e facer aquelarre. A segunda tempada arrancou no Café UF, que desde hai 2 anos é a primeira cooperativa hosteleira da Galiza. E é, ademais, todo un referente da militancia política dos anos 80 na cidade. A terceira tempada desenvolveuse na cooperativa A Morada, un proxecto que lle temos moitísimo amor e cuxos valores, o feminismo e os cuidados, entroncan perfectamente con Histéricas Históricas. Durante a grabación, Carmen controla as cámaras e fainos fotos para subir ás redes. Adri axuda coa técnica do vivo e a realización. Franco tamén deseña o set de rodaxe e coordina que todo este listo para comezar o directo. Tratamos de enganchar a xente con pequenos fragmentos que publicamos noutras redes sociais, como a Instagram ou TikTok, e que así lles entre ganas de ver o programa ao completo en YouTube. E ti a que esperas? Víchelo xa! Histéricas Históricas.